Os cómplices dos Reis Magos traballan xa arreo no programa Envolve para que ningún neno pontevedrés se quede sen agasallos durante o Nadal. Nesta ocasión, a pandemia obrigou a adiantar a campaña. Este ano tiñamos moitas dúbidas para poñela en marcha porque con todo isto que está pasando pois queríamos facela con todas as medidas de seguridade, queríamos tamén un poquiño botar unha man precisamente aos nenos, nenas e adolescentes vulnerables neste ano tan complicado para todos. Entón, bueno, estuvimos aí decidindo, ao final, pois arrancamos a campaña como todos os anos coas medidas de seguridade para que todo saia ben. Ademais de adiantar os prazos, a Covid obrigou tamén a levar a cabo un procedemento máis telemático do habitual. Nos intentamos establecer como un sistema moito máis virtual, é dicir, as cartas chegan a nós a través de mensaxes, non hai o contacto que había antes tan directo coas familias e cos rapaces. Este ano mandan por WhatsApp as cartas, envíanselle aos cómplices, asinanlle unha delas, e o cómplice ven e trae. O que quero destacar é que son eu o único que anda cos regalos aquí. Sabes que en ese sentido desinfétome en todo, así que poden estar tranquilas as familias nese aspecto. A Fundación Meniños tiña moitas dúbidas de como se ia desenvolver esta campaña, xa que temían que a pandemia complicase aínda máis o seu traballo. Así é todo, a solidaridade dos pontevedreses é máis visible ca nunca e a Covid non conseguiu apagar a súa ilusión. Tiñamos moitas dúbidas ao principio porque, claro, pensábamos, bueno, coa situación económica que temos, non sabemos a cantidad de cómplices que van a colaborar e o que estamos tendo unha auténtica avalancha. É dicir, empezamos con a campaña avisando a moi pouquiña xente, a xente que colabora outros anos, e xa temos prácticamente cuberto todo. Entón, bueno, estamos un pouco abrumados porque a resposta da xente é fantástica. É sempre bonito ver cando un cómplice dá un regalo, ou as familias mesmo cando veñen a recollelo, ver esa ilusión, esa cara de agradecemento, que non hai diñeiro que o pague neste mundo. Os cómplices dos Reis Magos irán entregando durante os vindeiros días o resto de agasallos. Todos os que queiran participar poden facelo a través das redes de Fundación Meniños ou nos teléfonos 678 75 49 33 e 604 08 14 72.